Burela acollerá a fin de semana do 12 e 13 de setembro o primeiro Festival Osa do Mar, organizado pola Asociación Fanto Fantini. Numeroso público asistiu á presentación oficial do encontro, no que, ademais de música, haberá un amplo programa deportivo e cultural. O obxectivo? Facer un evento alternativo, facer un evento un pouco diferente do que se ven facendo por aquí e demostrar que aquí que somos xente con ganas de facer cousas, a Asociación Fanto Fantini que tamén quere facer cousas, un pouco, pois eso, uns eventos para dinamizar un pouco a oferta cultural da Mariña. Celebrarase na zona da Marosa. De feito, o nome da praia serviu de inspiración á denominación do Festival Osa do Mar, no que actuarán máis de 20 agrupacións musicais, a maioría galegas, aínda que tamén as hai de Portugal, Asturias e Cataluña. O que pretendemos é un pouco fusionar os estilos, hai desde pop hasta indie, hasta rock instrumental, rock progresivo, bueno, hasta Batuco Tabanca, que é un grupo de caboverdiano, bueno, un pouco mesturando un pouco grupos que penso que van pegar moi ben, incluso en orquesta de blues, unha orquesta de rock, bueno, hai 20 e pico grupos, DJs tamén. Entre as actividades deportivas haberá unha proba do Campeonato Galego de Surf, probas de BMX e unha ruta BTT. Que contamos coa colaboración dos dous clubes ciclistas de Burela, que sería o Club Ciclista Burela e o Club Cerezo Bikes. É unha ruta que transcurre tanto por zona urbana, que sería Burela, como pola zona rural, que chegaría incluso a Sargadelos. Tamén actividades para nenos e unha exhibición de grafiti. Aproveitamos os muros que están vacíos do campo de fútbol, daqui de Burela, e acompañado tamén con música, que está ali ao lado o tema do surf, é simplemente eso. Toda a información dos que se queran, a inscripción é libre, estaría na web de Osa do Mar ou ben na página de Facebook. A Deputación e o Concello de Burela colaboran na iniciativa que nace con vocación de consolidarse no calendario mariñán. Non é só un festival, non é só traer dos outros grupos. Creo que estábamos o alcalde e eu contando aquí 23 ou 26 grupos, non? Que non é fácil tampouco velos todos xuntos nun concerto nesta comarca, non? Unha comarca que é xoven, que é dinámica, que ten sempre moitas iniciativas. Moitísimo ánimo, moitísimas gracias en nombre do conxunto de ciudadanos deste Concello pola vosa iniciativa e porque Burela sone no mapa destas actividades transversales, basicamente musicales, pero como digo, actividades transversales. A TIC súmase a iniciativa contribuindo á súa difusión. Unha boa ferramenta para tratar de promocionar este tipo de eventos, ademais vai estar sempre presente, incluso no propio festival, os 2 días que vai estar aí, o festival vai estar a TIC tamén, entonces procuraremos facer unha labor de divulgación e de promoción e darlle valor un pouco ao que é este evento que vai ser importante para Burela e para a zona. Todos os interesados teñen a información completa na web oficial do festival.